cando souben que ia ter a sorte de vir inaugurar a vosa exposición na biblioteca, lembrei que este verán tiven a sorte de participar tamén dun recital, dun festival que fixemos no interior da Costa da Morte, na comarca do Xallas, e que se chamou Feros Corvos, como os corvos de Pondal, e que precisamente tiña moito de memoria sobre o Prestige e sobre a Costa da Morte, sobre a súa historia na Costa da Morte. Ali, en cada unha das actividades culturais que facíamos, regalábamos a xente un corvo como este, feito coa técnica da papiroflexia, que facía unha das organizadoras, que é unha pianista xaponesa, e eu quedei cuns cantos. Entón, para min, estes corvos, estes feros corvos do Xallas, son a memoria non só do negro do chapapote, do negro das praias naquel ano 2002, senón tamén da resistencia, do colectivo, e de todas aquelas e de todos aqueles que loitaron e que loitaron contra a Marea Negra e foron recollelo o chapapote. Entón, gustaríame que formase parte da vosa exposición. Gracias, Ismael. Sabes o que é isto? Pois mira, isto, polo que me dixeron, é un anaquiño de chapapote da Praia de Langosteira que queredes que leveu para casa, igual que eu deixo o meu corvo, e que vai servir seguramente para que recorde a importancia e a sorte de vir falar aos centros de cousas como esta, non? De cousas como a desmemoria alrededor do Prestige, de cousas como exemplo de dignidade que o noso pobo, que o pobo que pertencemos, o pobo galego, tivo fronte a unha catástrofe como a de Prestige. Entón, quería daros as grazas e que ocupará un lugar ali no meu estudio, que é onde escribo textos como que tive a sorte de lervos hoxe. Moitas grazas. Contar, amiguiños, a historia dun barco bello que rachou nas nosas costas cargado de ouro negro. Este barco abandeirado tiña fatiga no aceiro, unha bandeira pirata